Finalizada a instalación das estacións de préstamo e recarga das bicicletas eléctricas nos 4 concellos de Barbanzarousa. Trátase dun proxecto da Mancomunidade enmarcado no Plan de Sostibilidade Turística en Destino, que busca favorecer a mobilidade sostible e ecolóxica co préstamo destes vehículos que, ademais, poderán recollerse e entregarse en concellos distintos. Están as instalacións feitas, non están aínda conectadas. Pero, bueno, están pendientes de levarse horas bicis, son bicis eléctricas. A verdade é que o proxecto está moi ben porque vai a permitir que mediante unha aplicación que a xente poda coller incluso unha bici nun dos concellos e desplazarse hasta o outro e deixar ali a bici, ou sea, non ten por que traela de volta. Bueno, penso que é un proxecto moi interesante. A instalación das novas estacións que entrarán en servizo nas próximas semanas non estivo exenta de polémica, na Pobra pola súa proximidade a unha zona de especial protección patrimonial, moi preto da Torre de Bermúdez, polo que xa se están a estudar posibles modificacións. Aquí na Pobra levantou unha pequena polémica, non? Na zona onde van, digamos que o sitio, non? O sitio onde van a ir as bicis é un sitio cuberto. Vamos a ver da posibilidade, bueno, pois de conservar únicamente o que é a infraestructura, quitar os plásticos que se están utilizando. A min, bueno, son unha especie de cristales plásticos que a min personalmente tampouco me gusta, non? Creo que non é demasiado acertado. Hai que ver a posibilidade ou ben de sustituílos por cristales reais ou ben simplemente eliminalos e manter únicamente a estrutura e a cuberta, o que é a cuberta. A marxe da sustitución ou retirada destes elementos non se descarta a busca dun emprazamento alternativo que non afee a contorna protexida. Podemos ver a posibilidade, bueno, pois de estudiar un emplazamento un poquinho diferente. De momento están nunha zona determinada, pero, bueno, é algo que, digamos, que non é totalmente obrigatorio que estean aí, non?